Boas tardes todo o mundo. Nós somos Candela e Lois. E tamén o Álvaro e Julia nos molamos mogollón. Da política falamos, porque a actualidade, aínda que moi aburrida, ten cousas interesantes. Ola, eu son Donald Trump. Eu vou regueifar. A mi interesan as guerras e o diñeiro, nada máis. Ola, nós somos votantes. Non nos gusta Donald Trump. Preferimos a Cámara porque Donald fai cuá, cuá. Ola, eu prefiro a Trump. Kamala é a peor, porque ela iba con Biden. Eu prefiro a un dictador. Pasamos a intelixencia, pero non a natural, a que crearon as persoas, esa é artificial. Ai, é a mellor, pero ten moitos defectos. Vou vos dicir un exemplo, tes que pagar todo o tempo. Hai moitos tipos de IA, como o ChatGPT, e tamén está o Canva e o Copilot tamén. Non me gusta artificial, eu prefiro a natural, a que ten o meu cerebro, esa non está tan mal. Como podes dicir eso? O artificial é bo, sobre todo a intelixencia, e por iso é o mellor. Dos cambios imos falar, que o planeta está moi mal. Iso hai que remedialo para poder respirar. Agora imos comezar pola deforestación. Están a matar os bosques arrincando con camións. As fábricas son moi malas, contaminan continentes. Están a matar os bosques e a contaminar os mares. Cos temas xa rematamos, non nos queda ningún máis. Solo queda despedida que van ser as máis xeniais. Se despide Donald Trump, E tamén o seu votante, que é o único que ten porque foi mal estudante. Se despiden as votantes, as que queren a Kamala, e son boas regueifeiras dando a Trump unha patada.